Los socialistas revalidan su candidatura en Barbadás, confiando de nuevo en José Carlos Valcárcel, su actual alcalde, que cuenta con un equipo con experiencia, pero que también se renovará, con la incorporación de vecinos que no habían participado nunca en política. A ética, a transparencia, a honestidade e os valores do progresismo e o feminismo foron os eixos fundamentais da acción de goberno. Esta renovación tamén está moi vinculada a que Barbadás é un dos concellos, como dicía antes, máis novos da provincia. Ese efeito tense que pôr de manifesto nos seus representantes políticos. Presentamos unha candidatura dinámica, coa ilusión e a forza que aporta toda esa xuventude. Nestes últimos 4 anos a situación de Barbadás cambiou dun xeito moi importante. O noso concello, por fin, está nos medios de comunicación presente polo traballo que se fai na administración local.